Estas imaxes corresponden aos preparativos dos animais da poxa de gando frisón que se celebrou en Chantada no 2011. Foi unha das actividades englobadas dentro da Feira de Gando Frisón. O evento está organizado pola Asociación de Gandeiros, que xa están cos preparativos da subasta de animais que se celebrará o domingo 12 de febreiro. Bueno, os preparativos para a poxa máis ou menos é igual que non concurso, hai que levar comida, alimentación, serrín, palla, os animales van a entrar o viernes por a tarde ou o sábado por a mañá, exactamente non sei definitivamente cando é que van a entrar, pero o viernes por a tarde ou o sábado por a mañá. E entonces, pues claro, tens que ter bienestar animal en perfecto estado. Unha poxa para que xa están anotados 20 animais. Un evento ligado á Feira de Gando Frisón que o ano pasado retomou a data de celebración parella da Feira do Viño. Este ano non haberá certamen vacún. A organización decidiu hai uns meses que a Feira de Gando Frisón de Chantada pase a ser bimensual e se celebre nos anos impares, para así non coincidir coa de Gandagro, en Silleda, xa que a organización chantadina descarta cambiarlle novamente de data ao evento. O último ano foi nos ben canda a Feira do Viño, foi un certamen que tanto os do Ayuntamiento como nós queríamos unificar todos os eventos posibles e fixémolo e, bueno, vimos o resultado que en principio xa antigamente xa era canda a Feira do Viño. O ano pasado tuvémola e foi nos ben, creo que foi unha experiencia nova e que nos foi ben, entonces, pues, en principio todos estamos de acordo, tanto o Ayuntamiento como nós, en temos volver a ter canda a Feira do Viño. Polo que haberá que agardar ata o 2013 para celebrar a 21 edición da Feira de Gando Frisón en Chantada, pero lembren que o domingo 12 levarase a cabo a poxa, unha actividade que sempre suscitou moita expectación e á que sempre acudiu numeroso público.